Fíxense, con esta intensidade está nevando xa en Manzaneda para a ledicia dos que poden desfrutalo. Galicia pasou do diluvio ao frío polar. As montañas de Ourense de Lugo están nevadas e abríguense porque temos temperaturas xélidas en toda a comunidade. Que tal, boas tardes? O agro galego conta as horas. Mañá asínase o Tratado do Mercosur que tanto lles preocupa polas consecuencias que pode traer pros prezos da carne e de outros produtos. Esperan a sinatura cos tractores nas rúas en Extremadura, Asturias, Castela e León e aquí en Galicia. Xunta e sector traballan nunha proposta de consenso que recolla as súas necesidades. Nas comunidades que están contrarias ao acordo bilateral do goberno cos cataláns intensifícanse as críticas. Hoxe foron Galicia e a Rioxa. Os presidentes din que o modelo racha toda a lóxica. Nin sequera se negocia cunha comunidade senón cun partido político. Más de la mitad, el 55% de los recursos a mayores que se ponen en el nuevo modelo de financiación le corresponden a una sola comunidad autónoma, que casualmente es la que negoció ni siquiera su presidente, sino el responsable de un partido que no forma parte del gobierno de esa comunidad autónoma. A estrada de Pedrafita-Sarria concentrou 2 graves accidentes nas últimas horas. É un punto negro que dende hai tempo se ven denunciando. A última morte foi a dun home de 63 anos que chocou coa súa furgoneta contra un camión. Nuns minutos estaremos na aldea máis alta de Galicia, chámase Cepedelo, pertence ao concello de Viana do Bolo. No verán, Cepedelo enchese de vida, pero os invernos son moi duros, a 1350 metros de altitude. Só 3 persoas viven ali todo o ano. Pode parecer un prato sinxelo, pero conseguir unha boa croqueta ten moita historia. Hoxe no Telexornal Mediodía pedimos unha de croquetas. E nos deportes esta fin de semana imos ver unhas pintadas en Balaídos contra a homofobia. Todo para apoiar a Borja Iglesias despois dos berros homófobos que sofreu esta semana. Berráronlle que fora pintar as unllas. O domingo os aficionados do Celta estanse a organizar para ir coas unllas pintadas. E todo o litoral galego está en aviso laranxa esta tarde. O máis sorprendente, xa lle lo dicíamos ao inicio do Telexornal Mediodía, que regresa a neve e deixa aviso en zonas de montaña do leste. Moito ollo se teñen ademais que usar a A52 no límite con Sanabria porque pode haber importantes dificultades para circular. Polo demais, chuvieiras que van a menos. Galicia e a Rioxa endurecen o seu discurso contra o modelo de financiamento pactado por Pedro Sánchez cun partido político, Esquerra Republicana de Cataluña. O presidente rioxano pediulle a Sánchez que retire a proposta. Alfonso Rueda insiste en que Galicia sae moi prexudicada. Gloria. Sí, foi nunha xuntanza entre os dous mandatarios autonómicos aquí en Logroño, onde volvemos a escoitar eses discursos en contra da proposta de financiamento de Pedro Sánchez. Alfonso Rueda aposta por negociar entre todas as comunidades autónomas. Agarda que o acordo non vai adiante porque asegura Galicia perdería moitos cartos. Más de la mitad, el 55% de los recursos a mayores que se ponen en el nuevo modelo de financiación le corresponden a una sola comunidad autónoma, que casualmente es la que negoció ni siquiera su presidente, sino el responsable de un partido que no forma parte del gobierno de esa comunidad autónoma, negoció con el presidente del gobierno de España. O presidente da Rioxa é contundente. Gloria, di que hai que retirar ese acordo. Sí, efectivamente, Marta. Gonzalo Capellán pídelle a Pedro Sánchez que dea marcha atrás. Asegura que a proposta só beneficia unha comunidade e que busca enfrontar os territorios. Yo creo que hay una evidencia, la mayoría de los territorios de España, la inmensa mayoría, no está de acuerdo con ese modelo y por lo tanto lo que queda, lo que sí digo, retirarlo. O Goberno de Euskadi vai xestionar 5 novas competencias. O seu traspaso asinábase este venres en Madrid. A máis importante de todas as transferencias é a xestión da prestación por desemprego. María Cheda.
Si de arriba son as últimas cesións do goberno de Pedro Sánchez, primeiro a Esquerra Republicana de Cataluña e agora o País Vasco. Son un total de 5 concesións. A máis importante, como ben dicías, as prestacións por desemprego. Converterase así o País Vasco na primeira e na única comunidade en xestionala. Non son as únicas, advirte o Partido Nacionalista Vasco, que chegan tarde e que quedan máis. Un total de 10 entre as que se atopan o control dos aeroportos, malia a negativa de AENA. Son as últimas facturas por pagar de Pedro Sánchez a estes dous territorios, algo que enfada, como é evidente, o resto das comunidades autónomas, entre elas a Galicia. Dende outubro, o Goberno vasco vai xestionar por completo o salvamento marítimo nas súas augas e a partir do 1 de xaneiro do ano que ven tamén se encargará das prestacións familiares non contributivas e, máis importante aínda, do subsidio por desemprego. Son máis de 800 millóns ao ano e implica o traspaso das 30 oficinas que ten ali o SEPE e todos os seus traballadores, uns 500. Más autogobierno es más bienestar. Estamos ampliando la Casa Vasca. El Gobierno de España lo que firma cumple. Pero o Goberno vasco tampouco esconde o seu enfado. O traspaso acordouse na Moncloa en xullo, pero non se pechou ata hai poucas horas. Que non podemos seguir con esta dinámica. Así que o PNV reclamalle celeridade nas próximas negociacións pro traspaso de outras 10 competencias. Seguiremos avanzando con el Gobierno vasco en las próximas, como también lo haremos con el resto de las comunidades que así nos lo han solicitado, ¿no? Pero as comunidades gobernadas polo PP como Galicia creen que o Goberno ten un dobre raseiro. Si se trata de asilizar as transferencias que temos pedidas a algunhas comunidades, como é o caso de Galicia, pois a velocidade é outra distinta, a vara de medir é outra e non lle importa absolutamente avanzar ou non. Pros populares, Sánchez merca a súa supervivencia política con cesións ao independentismo. Veñen a romper a igualdade xa definitiva dos españois. Tras o acordo deste venres, o Goberno vasco tamén asume a xestión do seguro escolar e do Centro de Verificación de Maquinaria de Baracaldo. Tamén están enfadados os socios de goberno a conta das políticas de vivenda. La medida que ha propuesto en este caso la ministra de Vivienda, yo creo que es una medida equilibrada que permite efectivamente esa ventaja para los inquilinos que no sufran un incremento de su alquiler mensual. Una intervención basada en bonificaciones fiscales a propietarios es algo que no vamos a aceptar nunca. La economía está al servicio de la ciudadanía y no al revés. No queremos democracias gobernadas en las que sean gobernadas por la gente que vota cada 4 años en nuestro país. Esto es democracia, discutiendo de esto. La democracia tiene que llegar a las empresas monárquicas, las empresas, como no lo son los centros de educación, como no lo son los centros sanitarios, como no lo son. La democracia tiene que llegar a todos los sitios. Por tanto, como no lo son los centros sanitarios, como no lo son. La democracia tiene que llegar a todos los sitios. Por tanto, una ciudadanía económica. Y aquí es donde hay un gran quiebro en nuestro país. Datos, 8 de cada... En contra do que din o resto das enquisas, o CIS de Tezanos insiste en que o Partido Socialista está por riba do Partido Popular en intención de voto. Son 9 puntos por riba, segundo o barómetro correspondente ao mes de xaneiro. Un 31,7% obteñen de respaldo os socialistas fronte ao 23% do Partido Popular. Vox aproxímase ao 18%, e Sumar baixa ata o 7,2%. Podemos quedaría con 3,5%, o BNG, o CIS, atribúelle un 0,9% dos votos. Onde se preparan xa para votar de forma inminente en Portugal, porque este domingo escollen no país o novo presidente e as enquisas amosan un panorama moi aberto. As eleccións para dar a remuda ao actual presidente Marcelo Rebelo de Sousa chegan coa maior das incertezas en canto posible gañador. As últimas sondaxes sitúan a cabeza o candidato de Chega. André Ventura dá por segura unha segunda volta. Vamos ter uma segunda volta, isso parece mais ou menos incontornável a este momento, a menos que aconteça alguma coisa de imprevisível. Tras Ventura, ata 4 aspirantes se moven nun puñado de puntos. Luís Márquez Méndez é o candidato apoiado polo goberno. O antigo presidente do Partido Socialdemócrata denuncia unha campaña protagonizada polas acusacións persoais. As pessoas não estão a gostar muito desta campanha do excesso de tricas, insinuações e suspeitas. Não é da minha parte, eu falo das questões que interessam às pessoas. Cunha dilatada trayectoria no Partido Socialista, co que foi ministro, Antonio Xosé Seguro preséntase como a esperanza da esquerda. Sitúa como prioridade a sanidade, unha das principais preocupacións dos portugueses.
Não há milagres, mas há respostas imediatas que têm que ser tomadas, não é? E isso compete aos governos. Un almirante na reserva tamén tenta converterse en presidente. Enrique Gouveia e Melo, aspirante independente, é coñecido polo pobo luso despois de dirixir o plan de vacinación durante a pandemia. Tamén tería opcións o liberal Joao Cotrillín de Figueiredo, sobre quen nos últimos días pesa unha acusación por acoso sexual. 11 millóns de portugueses están chamados a votar. Aquí en España segue sen haber avances para subir o salario mínimo. A ministra de Traballo adiou unha reunión que se ia celebrar hoxe para tratar ese asunto pola falta de acordo cos empresarios. O presidente da patronal, Antonio Garamendi, amósase escéptico. Pide unha aposta real para comezar a debater. A ver, la vicepresidenta siempre dice muchas cosas y cosas de las que está diciendo las ha prometido desde hace 7 años y nunca han salido. Por tanto, no lo sé. O sea, yo al pan, pan, al vino, vino y como Santo Tomás de Aquino. E as empresas galegas van contar este ano con máis de 180 millóns de euros en axudas por parte da Xunta. A conselleira de Industria explicaba que os cartos buscan 4 obxectivos: mellorar a proxección internacional empresarial, facelas máis competitivas e innovadoras e facilitar financiamento. Lorenzana quere que as axudas cheguen canto antes para que as marcas galegas poidan planificar mellor este exercicio económico. O facemos así porque creemos que é importante que ao principio do ano o empresariado saiba con que vai poder contar e, polo tanto, pois organice tamén os seus investimentos e as súas actividades acompasadas con estes acompañamentos do IGAPE. A falta de 24 horas para que a Unión Europea e o Mercosur selen o seu Tratado de Libre Comercio, este é a imaxe hoxe en diferentes lugares de toda España. Cáceres, Oviedo, Burgos súmanse con tractoradas contra un acordo que, segundo eles, lastra o sector e prexudica directamente o consumidor. O líder do PP aboga polo acordo Mercosur sempre que se cumpran 2 condicións: que a Comisión aplique as cláusulas de salvagarda do sector primario europeo e o Goberno de España reforce os controis en fronteira. Mercosur puede ser una oportunidad económica y política, porque los espacios en los que seamos capaces de influir no los ocuparán nuestros rivales económicos y también políticos. Tamén lles preocupa moito o sector do campo o recorte de fondos da política agraria común. Xunta e organizacións agrícolas vanlle pedir ao Goberno central que se opoña ao recorte de cartos que está previsto dende 2028. Hai incerteza no sector agrario ante a proposta da política agraria común que ten sobre a mesa a Unión Europea. A reducción de fondos ameaza o futuro de moitas explotacións. Dende as organizacións agrarias din que hai marxe para a negociación dende a unidade. Chegar con unha proposta razonable que poda permitir a adhesión do resto de comunidades autónomas e chegar con frente amplio do modelo de produción da cornisa máis ligado á ganadería que á agricultura. Organizacións agrarias e Xunta de Galicia elaborarán unha proposta de consenso que recolla a necesidade duns fondos diferenciados. Para nós é moi importante que se manteña un posicionamento conxunto do Consello Agrario en defensa da PAC, en defensa de máis fondos para a PAC, en defensa do segundo pilar da PAC e o desenvolvemento rural. Pois como organización sí que estamos de acordo, un sería o traballo todo en cuanto á reducción do marco presupuestario. Unha proposta que van levar ante o Ministerio de Agricultura. De ningunha maneira con un orzamento menor ao que temos, non? Porque consideramos que todos, así o demandamos, que é imprescindible eses fondos para dar estabilidade ao sector primario galego. O próximo luns as organizacións agrarias levarán as súas demandas a unha reunión convocada no Ministerio de Agricultura. Para as negociacións da PAC tamén, ao final, pois... É unha imaxe moi habitual a das prozas cheas de peixe, ese ruído balbordo, pero veremos que ocorre nos próximos días, porque ao temporal no mar súmase un paro da frota de baixura. É a tormenta perfecta para poder baleirar os postos, Mónica.
Si, como vedes, a praza está a pleno rendemento, hai moita variedade de peixe fresco, pescada, rapés, sardiñas e mariscos que chegan directamente da flota de baixura. Esta é a situación antes do paro do próximo luns que deixará os barcos amarrados e, polo tanto, mudará a imaxe de hoxe nas prazas de abastos, onde comezará a escasear o peixe. Pois trae chincho, fanequita, rapantito pequeño, pescado aquí de costa. Son algúns dos peixes que a partir de hoxe escasearán nas superficies comerciais debido ao paro anunciado pola flota de baixura. Bueno, pois haberá menos peixes, se hai algún peixe será máis caro, porque ao haber menos tamén hai máis demanda. Un problema para os vendedores que tamén afectará ao consumidor. Si durante un tiempo no hay pescado pequeño, tendremos que conformarnos con lo que haya. No haber pescado tiene que ser más caro, normal, ¿no? O próximo luns, a flota de baixura do país iniciará un amarre indefinido ante a nova normativa que impón a Unión Europea. Desde que se publicou que iba a entrar en vigor esta norma, esta semana Bueu tiña 6 embarcacións de cerca. Vendéronse todas. As embarcacións suxeitas á nova norma terán que avisar con 4 horas de antelación á hora de chegada a porto. Ademais, deberán registrar todas as capturas quilo por quilo, co risco de sanción se non se asusta o peso registrado. Casos tan singulares como coller un salmonete que dicías que pesaches 500 gramos, chegaches en terra pesou 700 gramos, como pasamos o 20%, que é o margen de tolerancia que temos para especies que pesen menos de 100 kilos, eses 100 gramos de diferencia son 3.000 euros de sanción. Desde o Goberno galego defenden as reivindicacións do sector. Instaremos a que busquen unha solución que permitan que esa flota artesanal poida seguir funcionando como está agora e poida son o sustento de moitas familias. O próximo luns a flota de baixura pechará as lonxas e manifestarás en Madrid. Ese mesmo día o sector manterá unha reunión co Ministerio para abordar as modificacións do regulamento. En uns días, o Parlamento de Galicia vai debater a petición de que José Tomé dimita como alcalde de Monforte e deputado provincial en Lugo. A proposta do Grupo Popular chega despois de que Tomé sumara o seu voto ás socialistas e nacionalistas para poder elixir a nova presidenta da Deputación. E terán que explicarlle e mirarlle os ollos ás mulleres galegas e decirlle por que puxeron os intereses do Bloque Nacionalista Galego por riba de defender os intereses e por riba de defender os dereitos das víctimas de acoso sexual do señor Tomé. Quedou desartellada unha banda criminal especializada en emborcos de droga, é dicir, en roubarlle a droga a outros narcos. A Policía Nacional detivo 10 persoas en Murcia e en Alacante. Facíanse pasar por clientes para asaltar as vítimas con moita violencia. Conseguían a droga despois de golpealas e de ameazalas con armas de fogo. 4 dos detidos están en prisión. Detención tamén en Burgos por segunda vez dunha falsa doutora que pautaba terapias inventadas e daba receitas sen ter licenza. Tamén arrestaron o seu fillo e a súa exparella. A Garda Civil considera que aproveitaban que as vítimas eran vulnerables para ofrecerlles tratamentos a prezos desorbitados. Están acusados de estafa, de intrusismo profesional e de delito contra a saúde pública. No xuízo polo asasinato do coruñés Diego Bello nas Filipinas hai xa 6 anos, hoxe testificou súa nai. Contoulle a xuíza unha información que esperan que sexa determinante para poder resolver o crime. As ameazas de morte que recibira Diego por parte dun político local. Esta é a terceira vez que os pais e o irmán de Diego Bello viaxan a Filipinas desde que o mataron. Pero é a primeira vez que por fin poden comparecer no xuízo que se segue nos tribunais de Manila polo crime. Y poder aportar la información que llevamos tiempo guardándonos, que es que Diego fue amenazado de muerte por el señor Miguel Villafuerte, que es un gobernador de Camarines del Sur, y así se los puse a la jueza. Unha das cousas principais era, deixar claro que tiñamos unha relación moi estreita, que falábamos a diario con meu irmán, que sabíamos os seus problemas. A familia coincidiu por primeira vez cos acusados, os que se lles atribúe tamén que argallaran unha versión que intentaba facer ver que o mozo coruñés tiña relación co tráfico de drogas e armas. Incluso o informe do NBI deixa de manifesto que foi un montaxe policial
que o meu irmán en ningún momento tivo que ver cas drogas nin cas armas. Malia que o de hoxe foi un trago duro, a familia está satisfeita coa declaración e agarda que isto acelere o proceso e que a xustiza deixe claro dunha vez por que Diego Bello foi tiroteado diante da súa casa da illa de Siargao o 8 de xaneiro de 2020. Y esperamos que esto que dé un impulso a todo esto y acabar pronto. No que vai de ano, e levamos só 16 días, 4 persoas perderon a vida en Lugo en accidente de tráfico. No último sinistro morreu un veciño de Sarria. Nunha curva, a súa furgoneta bateu contra un camión articulado. Foi na mesma curva onde xa perderon a vida outras 2 persoas. Na LU 633 circulaba na súa furgoneta dirección Sarria cando bateu frontalmente contra un camión articulado. Faleceu prácticamente no acto. Os 2 ocupantes do camión saíron ilesos. Entonces echamos a correr para aquí. Cuando llegamos, pues ya el muerto estaba topado. El coche, por lo visto, debieron de cortarlo para sacarlo. Esta muller vive na mesma curva. Desta vez non estaba na casa, pero si das outras. Viven co medo no corpo. Un coche que bajaba con una señora en el otro con su nieto y la señora pues murió. Se dio para atrás, se nucó. Muy duro ver todo eso. Os veciños levan tempo reclamando unha intervención na vía e que se mellore a sinalización. Pero no hacen nada. Y un día pues se nos mete un camión aquí en la casa o cualquier cosa. É unha estrada con moito tráfico e tamén paso de peregrinos e de gando. Pasa o Camiño de Santiago, hai un cruce de ganado, pasa o cruce dos peregrinos de Santiago, bueno, está protegido, pero non está protegido. Este é o 4º accidente mortal que se rexistra na provincia no que vai de ano, 2 deles esta mesma semana. E en Pontevedra, as indicacións do GPS deixaron un vehículo atrancado nas escaleiras mesmo da Praza de Ourense. O máis curioso é que non é a primeira vez que pasa, a imaxe empeza a ser habitual. Imaxes como esta volvéronse familiares para os veciños e persoal dos negocios da Praza de Ourense, en Pontevedra. Condutores que non coñecen a zona seguen as direccións do GPS, que lles indica que continúen recto a entrar na praza e o seu vehículo remata atrancado nas escaleiras. O último caso ocorreu onte pola mañá, cando 2 mulleres estranxeiras que descoñecían o lugar se viron sorprendidas polos chanzos. Ao final é sempre a mesma historia, coches que veñen de xente de foras, normalmente, meten o GPS, indicanlles salir por aquí. Chegan aquí e cando se dan conta xa están encima da escalera. Segundo empregados dos locais da praza, o descoñecemento da cidade é a principal causa desta sorte de incidentes. Iso sí, sinalan que non é o único motivo, pois a visibilidade da vía de acceso é limitada, especialmente con condicións meteorolóxicas adversas. É por iso que consideran a instalación de sinalización como unha posible solución. Hai farolas e demais, podían poñer aí unha señal, porque non lle molesta a ninguén e creo que faría bastante ben. Mellor unha sinal ali onde diga que esta carretera non ten saída ou un par de pivotes para que xa chegues e mires os pivotes en un tal. Con todo, ao tratarse dunha zona peonil, os vehículos adoitan chegar circulando a modo, polo que arestora os incidentes apenas causaron danos materiais. No caso de onte, ambas as pasaxeiras saíron ilesas e o vehículo foi retirado por un guindastre. En Valencia houbo que desaloxar 5 vivendas por un incendio industrial. O lume afectou as instalacións dun serradoiro abandonado. O risco de derrubamento de parte da nave sobre a vía pública obrigaba os bombeiros a desaloxar os veciños. Finalmente non houbo danos persoais, pero ata 8 dotacións estiveron a traballar durante horas na zona para poder controlar as lapas. Así estoupa a munición da Segunda Guerra Mundial 80 anos despois. Nunha leira de Córdoba atoparon 2 proxectís de artillería de 25 centímetros de longo en moi mal estado. Os especialistas detonáronos de forma controlada para evitar un accidente. Lembran ademais que se alguén atopa calquera artefacto deste tipo, debe avisar os axentes, nunca manipulalo porque é moi perigoso, por vello que sexa. E atendan como foi o roubo nun restaurante da Coruña. Remataran o servizo de comidas e os propietarios estaban entretidos, recollendo na cociña, cando xusto nese intre entraron os ladróns reyes.
Si, foi un roubo de descoido e aconteceu a plena luz do día. Nese momento, os dous propietarios deste negocio estaban na cociña gravando un vídeo de como facer unha sobremesa para logo amosarlle aos cociñeiros. Nese intre, o delincuente aproveitou para entrar no negocio. Nun momento dado, a un deles pareceulle escoitar o ruido da porta, saiu a mirar e non viu a ninguén. Entón, volveu entrar na cociña. Todo apunta a que nese momento o ladrón estaba agochado neste recuncho. En canto puido, colleu un monitor similar a este e fuxiu á carreira. Sobre as 5 menos 20, máis ou menos, entrou unha parexa dicíndonos que si estábamos cambiando os ordenadores ou si nos había pasado algo, dixemos que non, que pasaba, e xa nos contaron que salía un individuo correndo e que lle veron meter un monitor debaixo do anorak. Así foi como se enteraron Inés e mailo seu fillo Miguel, propietarios deste céntrico restaurante mexicano, de que acababan de ser vítimas dun roubo. Estábamos aquí os dous gravando un vídeo de un postre para logo darllos aos demais compañeiros para que superan como se tiña que facer. E totalmente surrealista, porque nese momento Miguel díxome se había oído ou non. Miramos, salimos á porta, miramos, vimos que a porta estaba libre, non había nadie. Pero seguramente escondeuse detrás xusto de onde temos o monitor. Saliu Miguel correndo, pero xa foi inalcanzable. É a segunda vez en pouco tempo que se enfrontan a unha situación similar. Fai uns meses xa intentaron, pero facer o mismo, o sea, levarse o monitor. Non o logrou porque estaba a camarera cambiándose ali afora, atrás, e eu estaba xusto aquí. Empezamos a gritar as dúas como dúas locas e o debimos asustar que largou correndo. Desta volta sí conseguiu marchar co botín. Agora a Policía Nacional traballa para poder dar tamén co paradoiro deste delincuente. En un bar de Ribeira entraron a punta de coitelo. A reacción do camareiro frustrou o roubo, pero o medo quedoulle no corpo a él e tamén o resto de comerciantes e hostaleiros, porque dende hai un tempo van a roubo por día. Damos cartos da caixa. Era unha persona delgada, media altura, 1,75 m, 1,80 m, encapuchado, solo se lle vían os ollos e a nariz, cun cuchillo. Como nunha película, este último capítulo ata hoxe dunha serie de roubos que xa dura máis do que debería e que non parece ter un final á vista. Vaime pinchar, entón collín un vaso daqui, onde teño a baixela, e amenaceino. O individuo escapou. Horas antes de tentalo no bar, probaran na librería que está xusto enfronte. Entón cheguin aquí, a porta totalmente rota, pero non chegaron a ceder, porque os veciños sentiron ruido e chamaron á poli. Tamén nesta panadería do centro da vila e no estanco que está ao outro lado da rúa, van a Eito. Rouban tarjetas, van comprar tabaco, compran o que sea, non? Casi todo Ribeira, prácticamente, se non che toca hoxe, tocache mañán. Na calle peatonal que está por aquí, que están os de sempre que das a volta á esquina, que entregaron algún paquete, ven tocar a maneta a ver se queda a furgoneta aberta, e que é un que lle roubaron a televisión. Sempre os mesmos en busca. O carto fácil, sí. Saben quen son, iso é o problema. E ainda din, claro, que saliron hora da cárcel, e que culpa temos nós? Máis alá das perdas, o peor é o medo e a frustración que deixan ao seu paso. Nunca me vin sometido a que me amenazaran cun cuchillo, que non era un cuchillo pequeno, era un cuchillo bastante xeitoso. Comerciantes e hostaleiros prevén unha xuntanza para buscar solucións. A primeira teñena clara, fai falta maior presenza policial. En A Coruña soben dunha a 3 as persoas ingresadas polo gromo de salmonelose nun instituto. Ademais, seguen subindo o número de afectados. Notificáronse xa 68 casos vencellados á inxestión de tortilla na cafetería do centro. E os estudos epidemiolóxicos realizados ata o momento deixan 17 analíticas positivas en salmonelose. Unha cifra que probablemente aumente porque Sanidade continúa realizando probas. A chuvia que caía con intensidade nas últimas horas causou estragos en Santiago. Este mediodía houve un gran desprendemento de terra nun barrio da cidade e a zona segue acordoada, Demetrio, porque hai riscos. Sí, hai riscos, de feito, ata apenas uns minutos, ata as 2:30, aquí permaneceron dous camións de bombeiros que estiveron cortar e retirar algunha parte desa ramallada. Ese derrubamento que se producía, como poden comprobar agora mesmo, contra a 1 do mediodía. A cantidade de auga caída ao longo de todas estas últimas xornadas, con especial intensidade na madrugada pasada e tamén ao longo das primeiras horas desta mañá, provocaba este derrubamento que están vendo agora mesmo. Unha rúa Lisboa, aquí no barrio de Fontiñas, en Santiago de Compostela, que agora mesmo continúa
cortada ao tráfico, efectivos da policía local mantéñena precintada para que ninguén poida pasar por aquí, á espera tamén de que nos próximos minutos se desplace unha pá que poida retirar todas esas pedras que caeron con este derrubamento. O litoral galego está hoxe ademais en aviso laranxa. A Xunta amplía a alerta despois de que a AEMET advertira dun fenómeno meteorolóxico adverso que pode deixar ondas de ata 6 metros. Comezou na Coruña, pero vais estender esta tarde ao resto da costa. Suspendeuse toda a actividade deportiva no mar e os servizos de emerxencia recordan a importancia de manterse apartado da primeira liña de costa como paseos marítimos ou diques. Mentres no interior de Galicia a entrada dunha masa de aire polar deixou xa cubertos de neve os cumios da provincia de Ourense. Andrea. Sí, efectivamente, aquí en Cabeza de Manzaneda leva toda a mañá caendo folerpas de neve, pero como vedes as pistas de esquí están pechadas ao público debido a que a cantidade e a calidade da neve non son óptimas para realizar este deporte de inverno debido ás chuvias dos últimos días. Pero os operarios que traballan aquí na estación dignos que grazas á neve de hoxe agardan abrilas mañá ao público para a fin de semana, irán actualizando esta información na súa páxina web e nas súas redes sociais. Ademais, dende a propia estación valoran de xeito moi positivo que vai de temporada. Dende o día de apertura, o 23 de decembro, pasaron por aquí preto de 15.000 persoas entre os esquiadores e os visitantes. Pois onde están literalmente sepultados en neve é no extremo oriental de Rusia. Ata teñen que saír dos edificios polas ventás, porque as portas están bloqueadas por montañas de ata 3 metros de neve. De feito, xa morreron 2 persoas por caídas dende os tellados. O goberno enviou camións de traslado de presos para poder desprazar a xente. No quiere lo que tiene todo el mundo y lo que puede comprar todo el mundo, pero ya no a nivel dinero, a nivel exclusividad. Vivir experiencias, non só gastronómicas, sino en todo ámbito que, que lle cultiven un pouco máis o espírito. A emoción dun bocado de alta cociña ou a adrenalina de viaxar como case ninguén pode. Son o tipo de sensacións que buscan hoxe as persoas con máis cartos. Non gastan tanto en cousas caras, fano máis en experiencias exclusivas. Neste Telexornal Mediodía veremos como está cambiando o mercado do luxo. Uns minutiños, imos velo. Cando nos atrasan ou nos cancelas un voo, temos dereito a unha indemnización, pero moitas veces as compañías aéreas resístense. Pois ben, o Tribunal de Xustiza da Unión Europea acaba de ditaminar que non só temos dereito a que nos devolvan os cartos dos billetes, senón tamén que nos teñen que devolver o que nos cobrou a Axencia de Viaxes pola xestión. María. Si, iso é, Marta. O Tribunal de Xustiza da Unión Europea pronunciouse no caso duns pasaxeiros da aerolínea KLM ao que se lles cancelou o voo. A compañía devolveulles o prezo do billete, pero non os 95 euros que pagaran a unha axencia de viaxes donde o mercaron. En este caso, a Xustiza Europea é clara: se o voo se cancela, a compañía debe reembolsar o custo total. Isto inclúe tanto o prezo do billete como os gastos de xestión. A chamada comisión de intermediación xa se pague a través dunha axencia de viaxes física ou dunha plataforma en liña. Esta sentenza unifica criterios en toda a Europa e facilita que milleiros de usuarios poidan reclamar agora o importe íntegro do que pagaron polas súas viaxes. Pois seguimos falándolles de aeroportos, neste caso dun que usan moitos galegos, o do Porto. O goberno portugués traballa xa nun proxecto para ampliar as instalacións. O obxectivo é superar os 20 millóns de pasaxeiros. Ao contrario do que pasa en Galicia, onde se recortan rutas, o aeroporto de Sá Carneiro segue aumentando a súa oferta de voos. A mí me gusta viajar con mis amigos siempre en verano si puedo, pero 5.000 euros no me gasto en viajes, la verdad. O sea, siempre tratamos de buscar el viaje que sea lo más barato posible. A xeración Z gustalle moito viaxar. Son os mozos e mozas en torno aos 20 anos que teñen entre as súas preferencias de consumo o turismo. Un estudo di que o 20% gasta ao ano máis de 5.000 euros en viaxes e excursións. Quen pode, claro. Las 10 mejores cosas que tienes que hacer en Los Ángeles.
Viaxar sei que é unha prioridade para a xeración Z. Dese rango de edad entre 25 e 35 anos cada vez é xente que ten esas inquietudes de viaxar, de conocer novos destinos, ter choques culturales e un pouco vivir ese tipo de experiencias. Un recente estudo di que o 20% dos viaxeiros nados entre 1997 e o 2012 gasta en turismo máis de 5.000 euros ao ano. Gústame moito viaxar e sobre todo cando podo, pois viaxo. A mí me gusta viajar con mis amigos siempre en verano si puedo, pero 5.000 euros non me gasto en viajes, la verdad. O Xapón e Tailandia son os destinos internacionais que máis están a gustar aos mozos, pero non son para todos os petos. Sí me gusta viaxar, pero eso, é un pouco caro viaxar ahora mismo. Sempre aproveitando os chollos, porque cartos non hai moitos. Este estudo, feito pola Universidade de Nova York, revela que as viaxes consolidáronse como preferencia de consumo. A xente si busca dalle máis prioridade a viaxar que a outro tipo de gasto de aforro ou de inversión que podía ter outra xeración anterior. Ahora mesmo priorízase máis o viaxar. Na rúa pensan que as redes sociais teñen moito que ver con isto. Pareceme un pouco postureo, porque o que importa é colgarse unha foto de que visitaches o lugar, pero non en realidade de disfrutar. Penso que están máis centrados en dejarle ver a la gente que están en X sitio que disfrutar la propia experiencia. O estudo engade que os viaxeiros novos responden mellor ás experiencias que anticipan as súas necesidades. Pois entre os que teñen máis cartos están en auxe as viaxes, pero as exclusivas, esas que prometen emocións que son únicas. E é que o sector do luxo está cambiando, os multimillonarios xa non senten a mesma satisfacción mercando cousas caras físicas e prefiren pagar polas experiencias. Mercedes. Sí, Marta, experiencias únicas como a de contemplar as estrelas e a paisaxe rural galega desde esta yurta, unha especie de cabana que usaban os nómades nas estepas de Asia Central e que agora poden gozar os clientes deste hotel de Vedra, que tamén promete achegarnos a un modo de vida bohemio cunha estética rompedora e alta cociña. É o tipo de emocións en que hoxe prefiren investir os ricos, segundo a Asociación de Marcas de Luxo de toda España. O mercado do luxo está vivindo unha nova etapa, xa non é só unha cuestión de ostentación e de posesión de bens, o importante é ter o que os demais non poden, sentirse especiais. Triunfan as marcas en que hai listas de espera. Produtos difíciles de conseguir, moi escasos, que a lo mejor non tienen un coste moi elevado, pero sí que tienen esa exclusividad. No quiere lo que tiene todo el mundo y lo que puede comprar todo el mundo, pero ya no a nivel dinero, a nivel exclusividad. Quen consome luxo agora busca vivir experiencias, iso sí, as máis auténticas e memorables. Que sea algo único, singular, que difícilmente vayan a poder experimentar en su vida cotidiana y, por supuesto, en sus lugares de origen. As viaxes ao espazo son o último capricho dos multimillonarios, pero non o único. Os safaris en África son destinos moi demandados. Y tener experiencias pues como, por ejemplo, hacer un sobrevuelo en globo aerostático sobre la sabana y tener preparado un desayuno en mitad de la naturaleza. Escapan da masificación e buscan aloxamentos fora dos circuitos comerciais. Son gente que les encanta viajar, no es una clientela frívola ni ostentosa, lo que sí que buscan, si buscan lujo, que sea un lujo discreto, pero lo que quieren es una experiencia completa. Por segmentos están en alza as experiencias de alta cociña con selo Michelin. Pasamos de ter un tipo de consumo máis material a un consumo un pouco máis experiencial, non? Hai xente que regala ou que quere vivir experiencias non só gastronómicas, sino en todo ámbito que lle cultiven un pouco máis o espírito. Os que eran moi luxosos no seu día son os teléfonos móviles Nokia que acaba de recibir este comerciante de Libia. Chegáronlle 16 anos despois de facer o pedido. Daquela, a guerra civil paralizou a loxística en todo o país, así que os teléfonos quedaron collendo po nalgún almacén, canda moitos outros paquetes, ata que alguén decidiu recuperalos e enviarlos. Entón eran móviles de alta gama, agora son toda unha reliquia histórica. A ver, quen lle pode dicir que non a unha boa croqueta? Pois este alimento típico da gastronomía española pasou das cociñas das casas aos restaurantes dos grandes chefs. Algúns aínda o ven un prato sinxelo, pero para facer unha boa croqueta hai que ter algunhas cousas claras.
Velaquí unha croqueta de campeonato. A fórmula de Víctor Conus, apelido suizo, orixe en Barcelona, restaurante en Vigo, foi finalista no Madrid Fusión. Tiene su truco, sí, y sobre todo nuestras croquetas. Nuestras croquetas es fundamental que estén, bueno, si las boleamos en el día, pues las tenemos en nevera, y si están congeladas, nuestra croqueta es fundamental el dejar descongelar. Estoutras son as croquetas de Everaldo Pessoa, apelido portugués, verse no Brasil, local en Pontevedra, levan 8 anos fritindo boliñas. En Brasil es muy común tener franquicias o tener negocios solo con eso, o sea, solo de croquetas, solo de pan de queso, que es otra cosa que tenemos aquí. Cada croqueta é un mundo. A de Conus forma parte dun menú degustación, pero tamén venden para levar, como fai agora o Crack. Vendemos muchísimas croquetas, sí, la campaña más fuerte siempre es en Navidad, pero siempre están disponibles nuestras croquetas en el restaurante. Pulpo con tetilla. Tenemos gambas, costilla barbecue, jamón ibérico, chocos en su tinta. Yo creo que está bastante bien en cuanto al tema calidad-precio y el tamaño también cunde mucho. Así que yo creo que eso, el sabor en general sobre todo. Yo siempre digo que la croqueta es muy señorita. Necesita buen produto e necesita mano. E aceite, porque non, se alguén o preguntaba, non é boa idea facer croquetas nunha frixideira de aire. O Camiño de Santiago ten unha nova mouteira ao seu paso pola Rioxa. É un novo indicador xacobeo que está a carón da Concatedral de Santa María la Redonda, en Logroño. Na inauguración, o presidente da Xunta destacou que se trata dun fito simbólico que lembra que a Rioxa tamén forma parte do Camiño de Santiago. Hoxe visitamos a aldea habitada máis alta de Galicia. A 1.350 metros de altitude está Cepedelo, no concello ourensán de Viana do Bolo, pero lindando xa con Zamora. As duras condicións do inverno e a emigración fan que só 3 veciños vivan aí todo o ano. Iso sí, nos veráns, Cepedelo énchese de vida. Nas montañas de Trevinca, as máis altas do país, está Cepedelo, a aldea galega a maior altitude. E xa ten vindo aquí propio para ver como é o pueblo. Como é o máis alto, dixo, pois vamos a verlo. E ven aquí. O Francisco é o máis novo do lugar, vive aquí todo o ano. Nomás teño un perrito e 3 gatiños, que é o que teño, que é o que me dan algo de compañía. Atendendo algo para ir labrando algunha finca para poder botar o fruto cando sea no seu tempo e outramente estar en casa. Ou dar algún paseo por aí cando ven outro veciño. Outro veciño que pasa aquí os invernos é o Pepe. Por aí ando os bichos, que teño por aí unhas cabras tamén. E eu que fago? E é que os meses fríos, a 1.350 metros por riba do mar, non son para calquera. Aquí o inverno é moi duro, sí. Ora xa non é tanto como antes, pero sí, bastante duro. Agora neve pouca, antano pasaban meses illados. Sí, non se podía salir da aldea porque, claro, había que coller unhas palas e abrir algo de ruta para poder entrar por os currales, para botarlle a comer ao ganado. O éxodo que baleirou o rural pola falta de oportunidades foi en Cepedelo pola súa orografía máis acusado. Marcharon uns para Bilbao, outros para Madrid e outros para Barcelona. E os primeiros que se empezaron a marchar, cando fui daquilo que acabara a guerra, todo aquilo, pois marcharon para América. Co bo tempo, as familias que viven en Viana do Bolo xa soben e comezan a habitar moitas vivendas. No verán, nas vacacións dos emigrantes, Cepedelo énchese de vida. Hoy es Lucus Augusti de Lugo foi o vencedor do certame Lucus Intercentros, no que participaron ata 7 institutos da cidade das Murallas. Os rapaces tiveron que contestar 10 preguntas en 15 segundos cada unha. A que decantou a vitoria foi precisamente a pregunta de matemáticas. Calcular o coseno dun ángulo de 120 graus. Das persoas que farán entrega